Bicos, bombóns e poesía para celebrar o día máis romántico do ano. O 20 de agosto fixemos 54 anos de casados. De que nos casamos aquí estamos. Hasta ahora. A ver se duramos uns poucos máis, polo menos acordar algo. Es una buena iniciativa, te dan un regalito, un poema, un bombón y bueno, y pasar un día diferente aquí en el pueblo. En Cambados non quixeron que San Valentín pasara desapercibido. Hoxe arrincou a campaña posta en marcha por Concello Zona Centro, que ten como elementos centrais 3 fotocols repartidos polo casco histórico. O Obradoiro de Informática vai realizar diferentes fotos á xente que pasa para subir ás redes sociais e despois poñendo o hashtag Cambados Namora participan nun concurso, a foto que máis likes teña gaña un pack romántico, a segunda que máis teña creo que unha cena, bueno, hai diferentes premios. Un deles recibiu hoxe multitude de visitas na praza do Concello. Aproveitando o Día dos Namorados, a xornada tivo un reforzo especial. Repartíronse bombóns e poemas aos viandantes. Cambados botou man, ademais, de cultura propia. Nun principio dixemos, regalamos poemas. E claro, todo o mundo pensou en Benedetti, pensamos, bueno, pois, por que non mirar algo que este máis relacionado con Cambados? Descubrimos que Ramón Cabanillas ten esa parte aí oculta, que non é tan coñecida, e decidimos promocionar un pouco esa faceta. Como ven, o ambiente foi perfecto para as mostras de amor de calquera tipo que se deixaron ver no centro cambadés, aínda que moitos coincidiron o Día dos Namorados e todo o ano. No, para mí es un día más, San Valentín es todo el año. Xa tantos anos xuntos, pois ahora, entendes, é un día máis, pero bueno, hoxe, pois coincideu con isto tal, Nunca fomos pois... así moi detallistas para iso.